Varios membros do BNG a nivel comarcal, xunto cos deputados Rosana Pérez e Luis Bará, mantiveron esta mañá unha xuntanza con representantes do Comité de Empresa da planta de compostaxe de Lousame, que xestiona a Mancomunidade Serra do Barbanza. Ademais de recoller as principais demandas dos traballadores, o encontro serviu para reforzar a aposta que o BNG fai por este sistema de tratamento do lixo, baseado na recuperación e na reciclaxe. Non encontramos ningunha razón a día de hoxe, pola que a Xunta de Galiza teña que seguir dándolle as costas a este sistema. Un sistema que, insisto, con melloras que habería que levar a cabo, cumpliría perfectamente os parámetros e a normativa que xa se está impoñendo desde a propia Unión Europea e, polo tanto, un sistema que é absolutamente válido. No ano 2023 concluirá o contrato de xestión desta planta e os nacionalistas temen que a idea da Xunta pasa por transformar o complexo actual nunha planta de transferencia integrada en Sogama. Realmente o que tememos é que haxa un plan por parte da Xunta para convertir esta planta nunha planta de transferencia, nunha empacadora para levar os residuos a Sogama. Isto parecenos que sería un erro, que sería un atraso, que sería un grave retroceso tanto desde o punto de vista ambiental como tamén desde o punto de vista laboral e de destrucción de postos de traballo. Os nacionalistas tamén criticaron a xestión e a pouca implicación con este proxecto por parte dos gobernos municipais do Partido Popular, que integran a Mancomunidade, poñendo exemplo do último mandato á fronte da entidade do alcalde de Porto do Son, Luís Soujo. Non se faltaron os estatutos, non se convocou unha asamblea ordinaria que hubo tempo para facelo, sin embargo non se levou adiante, cousa que lle reprochamos no seu momento. Cumpleu o paripé de unha asamblea extraordinaria onde nin siquiera se convocou a todos os membros da asamblea, non se nos dou información, cousa que nos pareceu un desastre de organización, non?